Ola, benvidos un día máis ás entrevistas de xornaldelugo.com nas que presentamos neste momento os candidatos a representar a nosa provincia no Congreso dos Deputados de cara aos comicios do vindeiro domingo, do 10 de novembro. E hoxe temos connosco a Vanessa Somoza, número 1 a Cámara Baixa por Galicia en Común, que conflúe... Sí, en Común Unidas Podemos. En Común Unidas Podemos, que serían Podemos, Esquerda Unida, entendo. Exacto, sí. Ela é diseñadora gráfica e sufriu en primeira persoa a escaseza de traballo na provincia, polo que tivo que irse ás Canarias para exercer a súa profesión. Precisamente, bons días, antes bueno, de nada, precisamente... Bons días. Bueno, deste tema queremos falar, non? Empezamos polo emprego. Falase de que houbo unha gran fuga de cerebros, pero a verdade é que na provincia continúa a percibirse unha falta de postos de traballo e os que hai non teñen as mellores condicións, non? Falábase, bueno, denuncian estes días que hai, sobre todo nos ergas están falando, pero bueno, moitos contratos en moi pouco tempo. Hoxe a mañá salía unha rapaza que tiña 400 contratos en 9 anos. Que solución se lle pode poñer a isto dende o goberno? Bueno, a solución é buscar o emprego máis estable posible e rematar dunha vez cada temporalidade. Da moi grande parte de contratos que se levan a cabo, a maioría son contratos temporais. E iso non pode ser, porque estamos facendo normal algo que non debe ser normal. O normal é que o regular sexa o contrato fixo, e iso é o que nos propoñemos. Ademais disso, tamén propoñemos subir o salario mínimo a 1.200 euros. Xa acabamos unha subida de 900 na anterior legislatura polo traballo dos compañeiros, sobre todo de Yolanda e de Manolo Lago, pero temos que seguir loitando por eso. Dende logo, un traballo precario, un traballo que non nos permite chegar a fin de mes, non vale, non é suficiente para vivir dignamente. Uh-huh. Efectivamente, subiron días. O salario a 900 euros. Os empresarios falan de que sería moi complicado para, sobre todo para os autónomos, non? Ter esa seguinte subida, que estaríamos falando casi do 100% en menos de 2 anos. Que posibilidades hai reais de que de eso se poda implementar, posto que moitos autónomos que traballan con unha ou dúas persoas, que moitas veces chegan malamente a fin de mes, que outras medidas teria que implementar o goberno do Estado para, uh-huh, para poder chegar a esa cifra, ¿no? Pois no caso específico que me estás a comentar dos autónomos, nos propoñemos unha cuota proporcional aos seus ingresos. Eso xa suporía unha gran liberación para eles e quizáis desa forma xa poderían ter xente contratada en condicións moito mellores. Todo forma parte dun plan global, evidentemente, porque medidas puntuais aisladas non servirían. Quería unha das cuestións que para min non se está a levar a cabo, aínda que despois volveremos a temas de traballo, era unha cuestión que antes de que se me esqueza e antes de que nos pase este Antoante, que foi o debate de todos os candidatos con posibilidades a ser presidentes do goberno, non se falou para nada, nin houve un apartado de cultura. Vostede que é diseñadora gráfica, polo tanto, no ámbito cultural, que lle parece de que ningún candidato de nada se fala de cultura nunha cuestión tan crucial como é este apartado e que todo o mundo dé por feito que eso xa non interesa? Bueno, hai grandes carencias e unha desas é o tratamento que se lle dá á cultura ou ao mundo cultural. Eu penso que a cultura é capaz de transformar a sociedade, por iso debe ter a importancia que se merece. Pero bueno, vivimos nuns tempos de polémicas, de tentar poñer outros temas por encima. Sempre nos vemos perxudicados no tema cultural, temos que darlle moito máis apoio e visualizalo. Sí, porque estados como francés, estados como inglés ou alemán prestan unha atención moi especial e moi importante a cultura. Aquí parece ser como se a cultura fora de que non tuvera ninguna importancia, cando non hai ningún país rico, ningún país potente que non teña unha grande cultura. Que pasa en isto? Non, o sea, o patrimonio cultural é a seña de identidade dun país.
Entonces, por asociación, evidentemente, ten que ter importancia. Nos, desde logo, propoñemos darlle o lugar que se merece. E xa neste apartado cultural, a terceira, que nos, nos incumbe a todos que nos dedicamos ao tema cultural, a súa candidatura está polo labor de baixar por fin o IBE a todos os produtos culturais, discos, novos libros que obteñen, música, etcétera, etcétera. Sí, por suposto, o acceso á cultura debe ser o máis público e o máis accesible para toda a cidadanía. Ana. Bueno, voltamos ao emprego, que bueno, a cultura non deixa de ser emprego, tampouco. Tamén, claro. Pois, había sobre 500.000 postos de traballo que se quedaron en 100 e pico mil. Pois mira, voltando ao emprego, está claro que as condicións na provincia non son as mellores, sobre todo, bueno, temos o caso aí de Alcoa, non? Uh-huh. Que hai que poñer unha solución urxente, porque hai centos de familias que non saben que vai ser delas en pouco tempo, non? Sí, exactamente. O tema da Alcoa é un tema moi complicado. Nos, desde o primeiro minuto, manifestamos o noso apoio a todos os traballadores e traballadoras. Estamos falando de 1.100 postos de traballo directos, moitos máis indirectos. O primeiro que propoñemos é un precio xusto para a enerxía. Sin unha tarefa electrointensiva adecuada para a gran industria, os grandes consumidores, é imposible que podan seguir traballando. Tamén contemplamos a intervención estatal. O artículo 128 da Constitución permite un sector estratégico. Dende logo non podemos seguir consentindo que empresas que se estuveron lucrando no noso país, que estuveron recibindo subvencións, agora leven o seu negocio a outro lado, váyanse cos petos cheos e deixen os traballadores e a comarca asolada. Eso é principal. A derogación das dúas reformas laborais tamén ten moito que ver con isto e co tema anterior que me falabas da temporalidade do emprego. Outra das cuestións importantes dentro da nosa provincia e de Galicia en xeral, non? E a famosa España vaciada, uh-huh. é a pirámide demográfica, está invertida, cada día hai menos xente que nace, máis xente que morre. Estamos nunha situación casi de alarma, tanto casi como a climática, non? Os lucenses van a ser melloradas. Unha vergoña que, por exemplo, para chegar a Ourense, nos leve 90 minutos recorrer 95 kilómetros. Esa é unha prova de que está fatal. De feito, eu creo que agora mesmo a única conexión que hai boa a de Lugo é Lugo-Coruña. O resto creo que que é imposible. Nos apostamos sobre todo por eso, por recuperar o tren de proximidade. É moi importante porque así tamén fomentamos o transporte colectivo. Podemos combatir o que comentabas das emisións de CO2. E tamén no rural, por exemplo, o transporte a demanda, que é unha fórmula que xa se leva en outros lugares e que funciona moi ben. Mellorar as infraestructuras é indispensable, tanto carreteiras como trens, doble vía, electrificación das vías, que aínda estamos con vías sin electrificar, claro, poñer boas frecuencias de transporte colectivo e tarifas tamén adaptadas, porque algunhas tarifas son un pouco excesivas. Por suposto, nacionalización da autovía, e remate da autovía Ourense, que xa tiña que estar rematada en 2011. É indispensable vertebrar Lugo, Galicia, co resto do Estado, con Portugal e co resto de Europa. Ben, xa para rematar, outro día, no debate, volvo ao debate, Pablo Iglesias tirolle varios anzós a Pedro Sánchez para facer ese goberno de coalición que desvotou na anterior legislatura ao señor Sánchez, que ahora supoño non sei se teria feitos coñecendo como van as enquisas, non? A cuestión é, vostedes pensan que é unha estrategia do PSOE antes das votacións para que non crean que van ir con Podemos, ou que tal e como parece indicar, pechou as portas absolutamente a ese goberno de coalición si se deran os números? Eu, sinceramente, o que observo en Pedro Sánchez é un viraxe á dereita. Eu vexo totalmente cerrado a levar a cabo un goberno de progreso, un goberno de esquerdas para a clase traballadora. Creo que iso vai defraudar granmente a súa militancia socialista, que é socialista de corazón. Espero que se poda revertir esta actitude. Dende logo, eu creo que no debate quedou bastante claro que lo que está buscando é un pacto de dereitas,
rearmar o bipartidismo e intentar a que todo sea igual, pero chegamos a un momento en que non todo pode ser igual. Ben, pois dándolle as grazas e desechándolle sorte para o día 10, agardemos a ver que son o que deciden os lucenses, si volve a ese bipartidismo que se desfixera na anterior legislatura, na outra, porque isto xa... Foron moitas e moi pouco tempo. Vale, un dos grandes apartados do vosso programa é a sustentabilidade e o do lema de Non hai planeta B. A verdade é que está moi ben, pero claro, na provincia de Lugo non nos queda máis que usar o coche, emitir CO2 e hai que poñer unha solución, non? As conexións ca Meseta, o AVE, o tema ferroviario, hai que solucionar. Que medidas non propongo? Sí, sí. En canto ás infraestructuras, nos temos claro que Lugo é unha provincia das que está peor que conectadas. Lugo xunto a Ourense, a verdad. Estamos abandonados aí por todos os gobernos que han estado hasta agora presentes, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico. É unha vergoña que, no caso da Nacional 540, por exemplo, Lugo-Ourense, tardemos 90 minutos en recorrer 95 kilómetros. É algo impensable para estar no 2019. É totalmente urxente que se poña en marcha a A56, que debería estar rematada en 2011, é imprescindible a nacionalización da AP9, e, dende logo, o arranxo das liñas de tren, o antigo FEBE, a instalación da doble vía e a electrificación da mesma aquí na provincia, elevar a cabo unhas boas infraestructuras e un bon plan de transporte colectivo por medio do tren, no caso do rural tamén, por medio de autobuses a demanda, por exemplo, para conseguir eliminar esa emisión tan alta que temos de CO2 e tamén, darlle unha saída a xente, ¿no? Facer que teñamos unhas frecuencias como deben ser para poder desplazarnos dun lado a outro e unhas tarifas asequibles. Evidentemente, temos que estar conectados co resto de Galicia, co Estado. A ver si que pasa. Pois, moitas gracias por asistir hoxe e boa sorte. Moitas gracias a vos, encantada. Moitas gracias.